E a partir do 1 de xaneiro de 2026 desaparecerán os tradicionais triángulos de seguridade como método principal de sinalización nas estradas. No seu lugar, os condutores deberán ter a luz de emerxencia V16, que é obrigatoria. Pois ben, 6 de cada 10 galegos descoñece os detalles desta normativa que, de non acatarse, suporá multas de ata 200 euros. 6 de cada 10 condutores galegos descoñecen a nova normativa de emerxencia que entrará en vigor o 1 de xaneiro. La baliza es lo de la luz para cuando tengas una avería, no la tengo. E é obrigatorio, o seu outro xa non vale. Efectivamente, os triángulos serán substituídos por esta luz de emerxencia obrigatoria, a V16, que se colocará no teito do noso vehículo, un dispositivo que debe ter a certificación 3.0 da DGT. Si te das cuenta aquí, sí que te pone DGT, pone conectado con DGT. Son moitas as marcas que venden esta baliza de xeolocalización. Se temos dúbidas, xa que ten que estar homologada, este código QR axudarános a obter máis información. Cando se acabe unha, as baterías, eso non sin dá bueno, pero a xente maior non se vai enterar. Por iso é moi importante preguntar as nosas dúbidas antes de mercalas. Importante el tema de la luminosidad que nos dan, de la autonomía y digamos de las pilas que tienen que usar. Las que vendemos ahora, sí es cierto que las primeras que salieron había que conectarlas, estas se te conectan automáticamente. Son esas diferenzas as que marcan as oscilacións de prezos, aunque todas roldan os 50 euros. Hace unos meses estaban más baratas, ahora están sobre 50 euros o por aí. Poden mercarse en gasolineiras e mesmo en grandes superficies. Home, hai que comprarla que entra o día 1, e se non la ten, despois son 200 euros por non tela. Non utilizar esta sinalización lumínica en caso de accidente ou avaría suporá sancións aos condutores. De momento, e a 3 meses da súa posta en funcionamento, só un 5% dos galegos conta xa con este dispositivo. Bueno.